O Grupo Municipal Popular levará ao pleno do mes de outubro unha moción para reclamar un plan estratéxico de revitalización turística que devolva a Ourense o lugar que lle corresponde como destino atractivo, competitivo e de referencia en Galicia. Os populares critican o abandono do termalismo, co peche da maior parte dos vasos e mesmo da piscina das Burgas no casco histórico, a falta de oferta cultural e artística na vía pública, a inexistencia de programación no Museo Municipal, así como a ausencia do Concello nas principais feiras de promoción turística como Fitur. A isto súmase unha sinalización turística obsoleta e unha oficina de turismo mal situada, pouco accesible e sin visibilidade. Defenderán a realización e execución dun plan que inclúa a modernización e posta en valor das instalacións termais, a reactivación da oferta cultural a través de eventos e da posta en marcha dunha programación artístico-cultural no Museo Municipal e a actualización da sinalización turística da cidade para mellorar a orientación dos visitantes cara aos puntos de interese. Ademais, os populares tamén solicitarán que se promovan campañas específicas de promoción turística dirixidas aos viaxeiros, que se estableza un diálogo permanente coas asociacións culturais e axentes turísticos para coordinar esforzos e maximizar o impacto das accións e que se reactive de forma inmediata o Consello Municipal de Turismo, dotando de recursos e capacidade de decisión para participar activamente na definición e seguimento da política turística de Ourense. E decía a concelleira, non sei se